Pois en estes momentos estamos traballando xunto co Concello de Ribeira nos trámites que son necesarios de cada accesión da parcela á Xunta de Galicia. Será a propia Xunta de Galicia a que construya íntegramente toda a residencia, a que equipe e a que a poña en funcionamento. Van a ser 10 millóns de euros que se van a invertir en esta curva procedentes dos fondos europeos para crear aproximadamente 100 plazas públicas na residencia. Segundo ela, será unha residencia de ámbito comarcal e será o quilómetro cero do modelo sociosanitario do futuro en Galicia. Esta residencia desta curva será de ámbito comarcal, será o quilómetro cero do novo modelo residencial de Galicia, porque xa vai a contemplar pois todos os avances nos que estamos traballando neste novo modelo sociosanitario, que son máis habitacións individuais e máis amplias, incorporar toda a coordinación do tecido social e do tecido sanitario e que funcionen axeitadamente en esta residencia. Esta foi unha das leccións que aprendemos en esta pandemia, que é necesaria unha maior coordinación de ambos tecidos e, por outro lado, continuar incorporando distintas melloras estruturais e arquitectónicas. A residencia desta curva ten unha ubicación ideal, está ao carón do mar e tamén ten boas conexións pola autovía do Barbanza e estou convencida que lle vai a prestar un gran servicio a todas as persoas maiores da comarca. Fabiola García referiuse tamén a outros proxectos no ámbito sociosanitario que poderían verse prexudicados por esta actuación, como poden ser a residencia prevista para Boiro ou o centro de día de Rianxo. Segundo ela, dende a Xunta non se descarta contemplar tamén estes dous proxectos. En ningún momento vamos a descartar continuar colaborando con todos os concellos da comarca se desexan pois poñer en funcionamento ou crear unha nova infraestructura para darlle un servicio aos maiores. Con respecto ao centro de día de Rianxo, falei aínda hai poucas semanas co alcalde de Rianxo, prestamos a nosa colaboración por parte da Xunta de Galicia para o equipamento e para todo pois o que necesite para poñer en marcha ese centro, pero estou convencida que será o propio alcalde de Rianxo o que moi pronto pois nos dirá que quere facer ou que desexa facer con ese pazo do Rianxiño.